Peóns, ciclistas e motoristas son os usuarios máis vulnerables das estradas. No que vai de 2023, catro falecidos nas vías interurbanas da provincia de Pontevedra pertencían a este grupo. En Galicia, la siniestralidad de personas vulnerables significa en torno al 3% de los accidentes de tráfico con víctimas. No se trata nada más que de llamar la atención, de visibilizar, de concienciar a los peatones, pero también a los conductores. A nova campaña da DXT en Galicia busca concienciar destes riscos. Durante unha semana repartiranse chalecos reflectantes a estes usuarios para facelos máis visibles cando compartan estrada cos vehículos. Bueno, visibilidade neste caso, que estamos repartindo os chalecos, prudencia a eles e aos condutores, que os respeten, porque ao final son os vulnerables, os que non teñen defensa. Non hai, eles non teñen unha chapa por afora que os proteja nin un airbag. A iniciativa comezou hoxe en San Amaro, no concello de Barro, lugar de paso de numerosos peregrinos no seu camiño a Compostela. A Garda Civil e a subdelegada do Goberno entregáronlles estes chalecos e material informativo con recomendacións e normas. A receptividad ustedes han visto que es muy grande, se van muy agradecidos de que contribuyamos ou queramos contribuir a que el camino en este caso sea lo más seguro posible. Xa equipados, os peregrinos continuaban o seu percorrido a Santiago sendo moito máis visibles pros vehículos. Así as cousas, coincidiron en sinalar que o trazado do camiño lles parece seguro. En general muy seguro, pero hay algunos todavía que son algo inseguros, que eso ahí sí debería de remarcarse un poco la seguridad en esos sitios. Pero por lo demás muy bien señalizado y estamos encontrando mucha seguridad, ¿verdad? Y sí. La gente es muy amable, la verdad es que muy bien. Que yo no había visto un paso a nivel sin barrera hacía años y años. Cuando llegamos a qué pueblo? O Porriño puede ser que hay un paso a nivel sin barrera. Y bueno, la verdad que claro, que había visibilidad, pero bien. La verdad es que yo vengo sola al camino y no me estoy sintiendo sola en ningún momento. Muy bien, hoy es mi cumple. Porque o fundamental é garantir a seguridade no camiño para que a principal preocupación dos peregrinos sexa celebrar esta experiencia.